Benvidos ao último programa da tempada de Contra o Crono. O ano de motor de 2023 vai chegando á súa fin e hoxe imos vos mostrar os mellores momentos da 10ª proba do Campeonato Galego de Rallys. Viaxamos ata a provincia da Coruña, a comarca do Barbanza, onde se celebrou a terceira edición do Rally Ribeira Ría de Arousa. Un peche de tempada que nos leva a gozar destas espectaculares vistas á Ría de Arousa, nunha comarca que fusiona dous sectores, o do turismo e a pesca. Esta vila conta ademais co porto de baixura máis importante de España e un dos máis relevantes de Europa. Relevante foi tamén un rally que puxo o peche a un ano de grandes duelos e carreiras nun campeonato xa decidido na pelexa polo título en favor de Víctor Senra e David Vázquez. Ningún deles estivo presente nunha ampla lista de equipos inscritos que se foi aos 150, mostrándonos unha vez máis o importante músculo e saúde da que goza o certame galego. A todos eles esperábanos dúas selectivas xornadas marcadas pola inestabilidade meteorolóxica. En total, 10 especiais con 78 km cronometrados o primeiro día, con 3 pasadas aos tramos de Boiro e Rianxo, este último un dos máis temidos polos pilotos. A segunda e definitiva xornada deixounos outros 4 especiais máis, coas dobres pasadas a Ribeira e Porto do Son para completar os 125 km totais desta 10ª e última cita da temporada. Coa presenza das principais copas de promoción como a Pirelli AMF-MS, o Volante FGA ou o Criterium Recalvi, a principal atención estaba na resolución do Clio Trophy Galicia, en que Diego Félix tiña todo a favor para proclamarse campeón. Axiñimos con iso, pero antes centrámonos na luita que vivimos pola vitoria e que tivo como claros dominadores a dupla formada por Alberto Meira e Avelino Martínez, o Skoda Fabia R5. Ambos foron os máis rápidos da fin de semana, cun ritmo inicial ao que tentaron responder Jorge Pérez e Miriam Vera co Hyundai R5. Meira e Martínez embolsaron unha vantaxe de 21 segundos ao final dos 6 primeiros tramos dunha etapa complicada, sobre todo na parte final do día. Aí chegou o momento da toma de decisión, sobre todo para afrontar o último bucle, onde gran parte dos equipos optaron por gomas d'auga para completar eses dous últimos treitos, en que fixo acto de presenza a choiva, particularmente na especial de Rianxo. Para la derecha 7 menos blanca y tarde, se cierra 5, van a ceñir mucho. Conseguida, queda 5, se cierra mucho a ceñir. Conseguida, derecha 7 entrar a ceñir. Iago Caamaño e Alberto Rodríguez mantiveronse sempre a expectativa co Ford Fiesta, lonxe dos cronos de Meira e Pérez, pero afianzados na terceira posición da xeral a 40 segundos da cabeza. Estes 3 equipos foron de lonxe os máis rápidos desta edición do Rally Ribeira Ría de Arousa, que tivo na segunda xornada de competición un guión estendido do sucedido na primeira. Tras deitarse como líderes sólidos, Meira e Martínez seguiron amasando scratch, aínda que evitando arriscar máis da conta. Os dous optaron por arrincar o día con gomas brandas que collesen rapidamente temperatura para salvar as condicións dun asfalto bastante húmido nas especiais de Porto do Son e Ribeira. Larga patina, se cierra mucho a aguantar. Muy seguida, tras izquierda 7 y abrir, frenando. Izquierda 6, menos se cierra. Salimos tope, 100 vistos. Poco tarde, izquierda 7 corta, pronto fondo con fe. Para derecha 7, por ras izquierda 7 a fondo, 60. Derecha 7 hasta rar, ceñir y abrir. 30, frenando, ojo. Tarde, derecha 7, menos se cierra, no ceñir. O piloto de Gondomar atopouse co abandono de Jorge Pérez e Miriam Vera no primeiro tramo da segunda xornada, circunstancia que lle restou un rival na pelexa pola vitoria. O triunfo non perigou en ningún momento para unha dupla que finalmente sumou a 4ª vitoria do ano no Campeonato Galego, avantaxando ao final do día nun minuto e 11 segundos a Iago Caamaño e Alberto Rodríguez. A verdade é que foi un rally complicado, porque a priori parecía que non iba a chover, pero as pequenas chuvias que caíron nos treitos complicaronos moitísimo, patinaban
moito, con moito barro, e a verdade é que se complicou moito o terreo, pero bueno, atacamos nas primeiras pasadas de case todos os treitos que estaba máis limpo, e a partir de aí pois a manter a diferenza e ir aumentando un pouco máis, e bueno, con bastante tranquilidade, e a verdade que é un rally moi bonito e moi contentos. Meira e Martínez lograron ademais a vitoria dentro do Supercampeonato R5, a Pirelli Driver Auxia Top 10A e tamén dentro da agrupación 1. Caamaño e Rodríguez, que ascenderon á segunda posición tras a saída de estrada de Jorge Pérez, repetiron presenza no podio tras facelo no pasado Rally San Froilán. A pesar de non ir cómodos de todo coa altura do coche durante a fin de semana, o piloto de Culleredo segue tratando de atopar ese ritmo que lle permita optar a gañar un campeonato que se lle resiste desde hai varios anos. O rally foi bastante complicado, os tramos estaban bastante delicados, onte así cambiamos os muelles a última hora do momento, pero foi antes de empezar o rally, equivocámonos nas alturas do coche, fomos un pouco penalizados, pero bueno, intentamos recoller o ritmo que tiñamos fai anos, estamos neso. É complicado porque a xente esta hora vai moi rápido. O podio final deste rally Ribeira-Ría de Arousa foi para un Alexis Viéitez que se despide desde o podio dunha tempada en que tivo a oportunidade de competir como bolseiro da Federación Galega de Automobilismo. Para el foi tamén a vitoria dentro da Gara N5 Pirelli e a Pirelli Driver Auxia Top 10B. Gran resultado obtido en Arousa tamén para Jorge Pérez e Unai Conde. Quintos clasificados tiveron a oportunidade de pelexar polo podio tralo abandono de Jorge Pérez, pero os 24 segundos que cederon na primeira pasada a Ribeira deixounos en opcións ante Viéitez. O de Pérez foi un rally especial, co recordo permanente ao seu irmán e man dereita nos rallies que faleceu recentemente. Sí, bueno, decidimos venir a este rally porque realmente el campeonato gallego de rally no lo seguimos la montaña. Ganamos el campeonato de montaña de carrozados y la decisión de venir a este rally fue a raíz de que, como ya todo el mundo sabe, mi hermano falleció desgraciadamente hace 2 meses y él era copiloto mío, fue copiloto mío muchos años, y entonces yo quería que quedara un recuerdo pues en un rally del gallego, ya que el coche está rotulado con imágenes de él en recuerdo, para que nos quedara para la familia, para el equipo, todo y para los aficionados, que era un tío muy querido por todo el mundo. El sueño siempre fue los rallies, desde pequeñitos ya íbamos a ver el Rías Bajas, que era el rally que teníamos siempre al lado de casa. Yo recuerdo desde que tengo uso de razón era el rally. Sí, bueno, empezó conmigo, empezamos juntos sin saber nada de piloto y copiloto. Yo empecé un poquito antes haciendo gincanas de estas de que se hacen, como quien dice, medios ilegales. Y después empezamos juntos en un 124, allá por el 99. Yo tenía 21 y él 18, pues y ahí empezamos y después bueno, fuimos creciendo poco a poco. Tenemos una empresa familiar dedicada al automóvil también, taller y compraventa de coches. Y bueno, como toda la gente, poquito a poco se va ahorrando y tal, y vamos cambiando de coches, empezamos con unos y con otros, hasta poder llevar el objetivo. Pero él como copiloto era, a ver, la pasión de él era esto. Él solo vivía para esto, era lo de los coches, las carreras y los coches y el camión y bueno, ya te digo, esto va todo dedicado a él. Eu sempre que poño casco, a verdade é que non teño medo nin cousas desas, sempre trato de estar arriba. O objetivo é estar arriba o máis que poidamos, tampouco vamos a arriesgar porque non temos que xogarnos nada, pero intentaremos estar arriba. No tramo que se poida correr moito, correremos moito, e no que se poida correr menos, pois teremos que ir con máis cuidado. Jorge Pérez logrou o obxectivo de terminar e render a homenaxe desexada ao seu irmán nun rally en que o top 5 ocuparon o Marcos Maceiras e Sergio Iglesias con outra das unidades do Micra N5. E así queda a xeral final do campeonato unha vez aplicados os 3 descartes que marca o regulamento. Víctor Senra é o campeón con 281 puntos. Alberto Meira é segundo con 269. Terceiro, Javier Ramos con 152. Alexis Viéitez é cuarto con 151. Quinto, José Lamela con 147 puntos.
Sexto, Jorge Pérez con 139 puntos. Sétimo, Iago Camaño con 124. Oitavo, Luis Vilariño con 109 puntos. Imos co repaso polas diferentes copas promocionais deste Rally Ribeira. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10C, en que os xa campións Manuel Souto e Laila Porta acabaron na segunda posición. Cambiaron o C2 montura coa que obtiveron o título polo Citroën Saxo, co que quedaron a 46 segundos de José Manuel Pazos e David Calvo, vencedores nesta última proba. Pazos e Calvo foron os máis rápidos en 4 das 9 especiais disputadas. Os dous consolidáronse no liderado desde o segundo tramo, o que ascenderon tras a penalización de 1,5 segundos a Antonio López e Raquel Rodríguez ao termo da primeira especial, en que marcaran o mellor tempo. Ben, o rally, a verdade é que estaba complicado, non estaba para ir pasando por el, non tomar moitos riesgos. Foi o que fomos facendo todo o fin de semana, apurando o máximo posible sen tomar riesgos innecesarios. A única das copas promocionais en que o título non se resolveu era a Clio Trophy Galicia. Diego Félix, que nesta proba tiña a Ian Bautista á dereita, contaba con todos os números a favor para ser campión. Coñecemos un pouco mellor o piloto de Barbadás, que tras brillar na Suzuki Swift no Campeonato de España, agora faino nesta outra copa monomarca. É unha copa interesante, posto que aquí en Galicia os rallies están todos moi preto uns de outros. É bastante interesante porque, bueno, en comparación co cuadro nacional, pois, evidentemente tes moitos menos gastos de desplazamiento e esas cousas. E, bueno, hai uns premios bastante interesantes. É verdad que o mellor, quizás o tema de neumáticos encarece un pouco. O mellor poden mirar de cara ano que ven, o mellor mirar un neumático un pouco máis accesible, abaratar un pouco os costes dos equipos, pero bueno, penso que a Copa vai ser unha Copa interesante, que penso que po ano pode ser máis interesante todavía, e a ver, eu penso que po ano vai ter moitos máis pilotos que este ano. Nós, como xa todo o mundo sabe, vimos de correr nacional na Suzuki. Suzuki pois deixou o campeonato, a marca, e bueno, nos surxiu a posibilidade de entregar o Suzuki como parte de pago dunha persoa que tiña un Clio á venta, e foi cando fixemos o cambio de montura. Entonces, bueno, pois é o coche que teñemos na casa, e aproveitar para correr con el o que hai para correr, pois ou ben o Nacional, ou ben a Copa de Galicia, ou ben o Nacional de Terra. Ten moitas, a verdade é que o coche hoxe é un coche que ten moitas portas abertas a nivel de campeonatos. Realmente nas copas realmente todo vai máis apretado, hai máis xente aí loitando por a victoria, e ao final, inda que a xente a veces non se dá conta, faite crecer como piloto sin un mesmo darse conta. Penso que é moi interesante, a verdade. Diego Félix non necesitaba a vitoria no rally. Con acabar na zona podio bastáballe para alzarse cun título que se lle puxo xa en bandexa no segundo tramo. Aí sufriron unha picada Joaquín Rasilla e Miguel Ángel Vidal, deixándose 6 minutos e 21 segundos en meta. Un mundo que os deixou sen opcións de vitoria e prácticamente de podio. Félix e Bautista optaron por conservar desde ese momento e viron como Gabriel Gándara e Alberto Cerqueiras levaban o triunfo na xeral. Gran rally para eles, que foron os máis rápidos en 3 de 9 especiais, amosando unha gran regularidade e minimizando os ataques de Félix na parte final. Pois a verdade que rally de moitos altibaxos, rally complicado, desde verdad, ayer os cambios climáticos. Cando tiñamos para atacar, que Diego sabíamos que tiña problemas ca parrilla, ademais, pois tuvemos o problema de facer un trompo, logo doblamos o puente no tramo largo, o sea, tuvemos un día largo. E hoxe pola mañá igual, tuvemos un pinchazo no tramo que queríamos atacar, que era Montemuiño, que tiñamos bastante claro. Complicouse todo. No último tramo sabíamos que Diego iba a correr unha locura, porque ao final é un home de copas e ven a correr, nunca colla outra opción de ir despacio. Moi contentos co resultado, moi contentos co traballo de Álvaro, sobre todo, ca asistencia, que este rally sí que lle demos traballo de verdad. Regueira, Team Reinoco, gracias aos patrocinadores, sobre todo, por toda a axuda deste ano, que ao final endereitou, sobre todo gracias a eles. Pois a verdade é que, bueno, todo o que tiñamos que tomar con calma, ao final son carreiras, nunca tomas con calma.
Penso que o rally perdémolo ayer no tramo nocturno, a parrilla non nos funcionou moi ben, e hoxe puxémonos complicado ca neutralización do primeiro tramo, tiñamos que descontarlle 17 a Gabriel e bueno, pois mira, moi contentos porque intentámoslo, quedámonos aí ao final da vitoria de hoxe tamén de un segundo e pico, cando non era hoxe a nosa guerra tir que ganar si ou si, pero bueno, moi contentos, o objetivo cumplido, o campeonato para Ourense que tamén nos fai falta. Na Pirelli AMF acabouse o dominio dos últimos rallies de Marcos San Román, ausente nesta proba. No Ribeira vimos o primeiro triunfo do ano para Jacobo Segade e Andrea Fidalga o Peugeot 106. Ambos mantiveron unha bonita luita na primeira xornada con Francisco Pazos e Gabriel Bermúdez. Nas tres primeiras especiais, Segade e Pazos rodaron a 10ª, repartindo os mellores tempos ata que no quinto tramo, o primeiro dos dous nocturnos, Pazos parecía asestar un golpe case definitivo para deitarse como líder. Ese parecía ser un punto de inflexión recuperando o liderado na xeral o endosarlle case un segundo por kilómetro na especial de Boiro a un Segade que respondeu na terceira pasada por Rianxo. Aí foi o máis rápido e Pazos cedeu medio minuto que xa non logrou recuperar nunha segunda etapa en que Segade e Fidalga xestionaron as diferenzas para terminar vencendo con 35 segundos e medio sobre os segundos clasificados. Triunfo na Pirelli AMF e tamén dentro da agrupación 4. Pues ayer un día muy complicado, la climatología era realmente adversa, sobre todo a la noche. El tramo de Rianxo tenía muchas trampas, pero creo que lo preparamos bien y decidimos tirarnos a intentar marcar ahí una diferencia, lo hicimos y hoy pues, nos dedicamos también en el primero a apretar lo que pudimos, también sacamos un poquito más y ahora ya el último bucle pues a aguantar la renta que teníamos. O podio completaron o Francisco Pazos e Gabriel Bermúdez, segundos clasificados e vencedores na agrupación 3, mentres que Marco Lorenzo e Diego Gil acabaron na terceira posición da xeral e tamén dentro do campeonato nesta Pirelli AMF. Outra das copas que xa decidira o campeón era o Volante FGA. Os xa campións Joaquín Pérez e Adrián Muñiz optaron por non tomar parte neste peche de tempada, o que freou a súa serie de 5 vitorias consecutivas no certame. O protagonismo levaron os subcampións Álvaro Castro e Isidro Rey, absolutos dominadores nas 9 especiais celebradas. 7 scratch e unha vantaxe de case 2 minutos sobre Brais García e Iván Suárez confirman o gran momento de pilotaxe dos campións da PXP 23. Sí, o rally da casa foi moi complicado para nós porque no primeiro tramo apagouse o noso coche, perdemos 25 segundos e salimos a atacar no seguinte, fomos recuperando o tempo e despois quedounos unha roda floxa, pasounos de todo, despois pinchamos, pero bueno, a verdade quedamos moi contentos e salimos a mañán a 20 segundos, demoslle quitado 1 minuto e medio en 4 tramos, en 3 tramos, perdón, que non se correu. Creo que o ritmo foi bo hoxe e estamos moi contentos. A terceira posición neste Volante FGA foi para José Cores e Alberto dos Reis, un Citroën Saxo a 2 minutos dos vencedores e a son 9 segundos do segundo caixón do podio. Álvaro Castro será a próxima temporada o piloto bolseiro da Federación no Campeonato Galego de Rallys. Un certamen que tamén ten unha gran proxección Adrián Vázquez, que xunto a Melisa Lorenzo gañou esta tempada o Criterium Recalvi. Ambos tomarán parte en 2024 na nova copa que se estreará no Campeonato Galego. Referímonos a FGA Sendero EcoCup. Un proxecto que estará presente en 6 das probas do próximo curso e unha das unidades deste novo Dacia Sandero será para Adrián Vázquez como gañador do Criterium deste ano. Neste rally foi Jorge Cajiao, líder da Copa de España de Rallys de Asfalto, o que traballou nas regraxes dun coche que entra como unha clara aposta pola sustentabilidade ou utilizar combustible GLP combinado coa gasolina habitual. Non esperaba que fose ir tamén o coche, a verdad que o chasis que ten e a suspensión pois son moi bons, e o paso por curva é moi bo, aínda así tendo unhas rodas de calle. A potencia pois é xusta, non? É un coche 1000 cm3, tricilíndrico, 100 cabalos,
pero bueno, ainda así para ser un coche iniciación para os xóvenes, a xente que quere facer unha copa moi económica, pois eu creo que é o coche ideal. Esta nova Copa Monomarca ofrecerá ademais 20.000 euros en premios nun primeiro ano de competición que suporá unha gran plataforma de promoción para os novos pilotos da nosa comunidade que busquen dar o salto a outros certames. Sí, ademais pensamos que é unha marca que nos pode aportar moito porque ten coches en casi todas as categorías. Pensamos que é unha plataforma moi importante para que a xente poida ir medrando pouco a pouco, que os sponsors se poidan ir involucrando e así chegar ao objetivo final que é competir en campeonatos superiores. Sí, claro, viñemos con moitas ganas de conocer o coche, estábamos desexando velo e a verdade é que pinta moi ben, parece un coche fiable que vai ter moita estabilidade, é un coche novo e a verdade estamos disfrutando de desexar desta oportunidade que nos ofrece a Federación. Sí, a verdade é que o feito de que poder correr becados para o ano ca axuda da Federación é un punto moi importante. Xa o cambio brusco, non? Porque estábamos falando de coches con moi pequenos cabalos, e agora xa vamos con un coche de 100 cabalos, con prestacións novas. Vai ser moi importante para Adri ese proceso de evolución, que espero que sea un camiño para poder chegar a un nacional en un coche moi superior. Sí, claro, a Copa Dacia é unha copa moi interesante, pinta moi ben para o ano que ven, e, bueno, a verdade é que a Federación nos ofreza esa oportunidade de poder disputala, é un gran punto, no que comentas ti, tanto de proyección como de seguir avanzando ao ámbito nacional e tamén con coches millores. Eu penso que é unha das millores opcións que hai sobre a tabla hoxe en día, e estou seguro de que vamos a ter moita competencia e se apuntará moita xente a ela. Pois a verdade é que teño unha opinión moi positiva porque o ano pasado estuveron competindo con un coche moi pequeno, con unhas rodas de serie e metíanse a veces entre os 40 primeiros da xeral, incluso arriba, o sea que creo que teñen un futuro envidiable, esperamos que sigan medrando pouco a pouco. Falamos dun Adrián Vázquez que o próximo ano subirá ese Sandero como gañador dun Criterium Recalvi que na última proba da tempada deixounos aos veteranos Alberto Bermúdez e José Ángel Varela como vencedores ao volante dun Citroën AX. Ambos impuxéronse a Eliot Gómez e José Laje, que a súa vez foron os mellores dentro da Bolsa 24. Iago García e Elías Rodríguez, cun Peugeot 107, completaron o podio final neste Criterium Recalvi. Sí, yo creo que fue el rally más complicado del año, no en cuanto a tramos en sí, porque la complejidad yo creo que está bastante bien, eran tramos divertidos tal, pero la climatología dijo vamos a darle un poquito de risa al asunto y sí, fue muy, sobre todo los tramos de noche y estos últimos de Porto do Son y así lo pasé bastante mal, sobre todo por ya querer acabar y no liarla en la última porque está bastante complicado. Plantexabas un rally complicado de ir aguantando, de ir indo nun ritmo non meténdose en moitos problemas, pero ao mesmo tempo pois hai que andar, porque senón as cousas non saen. Entón, pois tiramos un pouco de veteranía con respecto ao mellor en a experiencia que temos en facer notas e tal. Vimos tamén de montar un coche novo, queríamos probalo. Pensamos que é unha boa montura para este Criterium que ten as súas virtudes e penso que as puñemos en valor hoxe. Agora sí, imos co repaso dos gañadores nas diferentes agrupacións desta novena proba do Campeonato Galego. Na dúas, triunfo de Manuel Fernández e Alex Cid co 208 Rally 4. Vitoria con case 3 minutos e medio de vantaxe sobre Guillermo Martínez e Ignacio Sayans, estes con un Festa R2. O podio completárono Hugo Costas e José Antonio González ao volante dun Peugeot 207. Na agrupación 5, José Manuel Prado e Patricia Rodríguez, ao volante dun Dacia Sandero, lograron a vitoria con 40 segundos de vantaxe sobre Alberto Bermúdez e José Ángel Varela. Na 6, Juan Manuel Freiría e Adrián Salguero cun BMW E30 sobreviviron a un rally tremendamente exixente e difícil para un traseira. E por último, na agrupación 7, a vitoria foi pro Festa XR2 de Alberto Fraga e David Ferreira. Sólida vitoria con 3 minutos e 20 segundos de vantaxe sobre o Corsa de Iago Fernández e Pablo Aguiar. O podio nesta agrupación foi para Juan Carlos Imaes e Diego Túñez cun SEAT 127.
todos eles deixaron nos grandes momentos e espectaculares imaxes desta última proba da tempada do Campeonato Galego de Rallys. Mais aló do Rally Ribeira Ría de Arousa, a actualidade do motor na nosa comunidade deixounos varios focos de interese nas últimas semanas. A primeira parada témola en Carballo, onde se puxo o pasado 11 de novembro o punto e final á tempada de autocross. Medio centenar de equipos tomaron parte na sexta proba do certame, que estivo marcada polas difíciles condicións meteorolóxicas. Antonio López Lence cumpeu o 306, foi o vencedor absoluto nesta última parada do campeonato e tras sumar os puntos necesarios alzouse co título regional. En Carballo impúxose a David Moreira e a Marcos Muiños. Na categoría 1, Martín Castro logrou a vitoria e conseguiu ademais o título regional tras bater a Javier Lea e Alejandro Martínez. Pola súa banda, en Carcross, Sergio Bastón foi o máis rápido nunha manga final na que Javier Ramilo, segundo clasificado, logrou o título. O podio en Carballo completou no Daniel Rey. En a categoría 5, a de Carcross Junior, vitoria e título para Diego García, nunha gran fin de semana para el en que puido bater a Iago Rodríguez e Jessica Lorenzo. Imos agora ao circuito Pontevedrés da Magdalena, onde se disputou a terceira e última proba do Campeonato Galego de Karting. 64 equipos tomaron parte nunha cita que reuniu pilotos de Galicia, Asturias, Castela e León e mesmo Portugal. Na categoría Mini, Kevin García impúxose nas dúas finais tras gañar a primeira carreira e ser segundo na segunda, manga en que o asturiano Alejandro Méndez foi o vencedor. Rafael Simón completou o podio, mentres que en Mini Nobel o máis rápido foi Adrián Cabo. En Rookie as dúas finais deixáronnos unha grande igualdade con ata 4 pilotos con claras opcións á vitoria e separados por menos dun segundo. O ourensán Daniel López foi o vencedor final tras gañar a segunda carreira da fin de semana e ser segundo na primeira. O podio completaron o Jorge Núñez e Aroa Fernández. En Júnior, Saúl Vaz e Alexandre Mariño repartíronse as vitorias, aínda que foi este último quen levou o triunfo final tras a suma total de puntos. Saúl Vaz e Brais García, segundo e terceiro respectivamente, completaron o podio. Ilenia Domínguez en Senior e Geray González en Caceta completaron a listaxe de vencedores nunha tempada de karting que terá o seu colofón coa Supercopa que se celebrará os días 9 e 10 de decembro. Imos a Taboada para resumir o sucedido na 10ª edición dunha subida que regresaba ao calendario do Campeonato Galego 17 anos despois. Como ven sendo habitual este ano, Jacobo Senín impúxose na xeral absoluta coa nova proto e certificou o seu pleno de triunfos este ano na especialidade. Pablo Rey e Jesús López acompañaron no podio tras unha gran pelexa entre ambos durante toda a fin de semana. Bueno, hola, buenas, soy Jesús López, como todos conocéis, llevo años practicando este deporte, es mitad de mi vida, mi pasión, y aquí estamos, motivos de trabajo, si no juntas dinero no puedes correr, una cosa lleva a la otra, cuanto más dinero tienes más corres, pero lo que conlleva trabajar más. Esto todo al final es un sacrificio y una inversión de dinero. Empecé en las carreras cuando tenía 18 años, con 124, que estaba estudiando, sacando FP, y le dije a mi madre que tenía que comprar una maqueta para avanzar en los estudios y que así que me dejara 25.000 pesetas, que es lo que me vendía por un 124 que me vendieron. Entonces, que era muy amigo mío y fue mi socio, gran compañero, con Nonito, con una persona que echamos muchas carreras juntos, el cual aprendí mucho con él. Entonces compramos el 124 y ¿qué hicimos? Ya no volví al colegio, nos dedicamos el año siguiente a montar el coche para correr. Me tiene dado muchas satisfacciones, y, claro, pero bueno, también me tiene dado muchos crepados de cabeza, pero bueno, tuvimos la época del Talbo, que es de las mejores épocas, pero bueno, ya no, porque corrían más, eran más locos, más joven, y el ambiente de la montaña era totalmente diferente a lo que se ve ahora. La gente de las asistencias, la gente de las carreras, todo el mundo éramos amigos,
ahora es todo como más profesional, aquellos era como más de andar por casa, la gente, había un ambiente tanto de carreras como las asistencias, como la afición, estaba todo lleno de gente, el ambiente era impresionante lo que había. A un paso do podio quedou Pisco Ventín co Dakar Cross, unha montura pouco habitual pro bravo piloto galego. Bueno, pois en Dakar a verdade é que traballan cuns coches moi ben, moi fiables, son moi humildes, axudan a todo piloto. Nada, a verdade é que para min foi unha alegría formar parte do seu equipo. Entre os carrozados, vitoria de Eduardo Domínguez cun Peugeot 206. A 2 segundos e medio quedou Joao Vázquez, mentres que a terceira posición do podio foi para Alexis Souto. Gran pelexa entre estes tres primeiros clasificados que xogaron a vitoria unha carta na terceira e última manga oficial da carreira. Por clases, Celso González impúxose na 1, Víctor Quiroga na 3, Diego Rodríguez na 4 e na 5 destacamos as vitorias de Joao Vázquez na A e de Eduardo Domínguez na B, na que bateu o campeón regional desta agrupación en 2023, Carlos Rodríguez. Os meus comezos foron, creo que no 2014, con un coche prestado dun compañeiro, o meu padriño, Manuel Montotorre, que me cedeu un coche que ele tiña parado, que ele deixar de correr, e empecé a correr chamabanlle o Can Festival en Portugal. E íbamos alá a pasar as tardes, os fin de semana, e foi cando me empezou así a gustar. Despois boteime un pouco a rallies, sin éxito, porque era todo problemas, todos abandonos, pero fomos facendo o que podíamos, e despois comprei o primeiro 106, o San Sebastián 1173 AZ, co que gañei o primeiro campeonato de montaña no 2019. Na clase 5C, Javier Vidal logrou un cómodo triunfo con 18 segundos de vantaxe sobre César Figueiras, mentres que na 6 Israel Lamas foi quen levou a vitoria. Outro certame que puxo punto final á tempada foi o de Rally Mix coa proba celebrada na localidade ourensá de Barbadás. Con 65 equipos había moita expectación ante o novo man a man entre Javier Ramilo e Pisco Ventín. Nesta ocasión foi o primeiro que se impuxo o termo de 5 especiais con 26 segundos de vantaxe sobre o asturiano Abel Jurado, segundo clasificado con outro Dakar Cross. O podio completou nun Javier Ramilo que non tivo opcións de bater un intratable Ventín. En carrozados, triunfo de Manuel Osorio e Alberto dos Reis, que chegaban a esta proba como os máximos favoritos ao triunfo co 208 R5. A segunda posición foi para Jaime Pérez e Gonzalo Cardalda, a case 20 segundos dos vencedores. O terceiro caixón do podio foi pros irmáns Iglesias, Tino e Jorge, que volvían á competición co Festa N5. Na Copa Pirelli K6, triunfo de José Luis Fernández e Roberto Durán cun Peugeot 205. Avantaxaron en 24 segundos e medio a Esteban Cotón e a Aarón Alonso. E por último falamos de slalom da penúltima proba da tempada celebrada na Laracha. O gran protagonista foi Iván Picallo, gran dominador da especialidade co Citroën Saxo. Seu foi o mellor crono con 11 segundos de vantaxe sobre Aitor Coto. A terceira posición final foi para Manuel Cavado. En debutantes, vitoria para Óscar Pena, mentres que en iniciación foi Pablo Romero o máis rápido. Mariquiña Chao en mulleres completou a listaxe de vencedores dun certame que pon o punto e final a tempada en Fene esta mesma fin de semana. Así, co repaso o resto de noticias do motor en Galicia, marchamos. Facémolo coa imaxe dos flamantes vencedores do Rally Ribeira Ría de Arousa. Ata pronto.